Estamos aquí diante dunha plantiña que se lle chama couselos, conchelos ou mesmo chícharos. Isto utilizábase moitísimo pois para as frieiras dos dedos dos pés e das mans, que se fritían en aceite e metíanse nunha berza e quentábanse na borralla da lareira, despois poñense encima das frieiras e parece que curaban. Tamén teñen poderes diuréticos, mesmo para curar úlceras e furunchos e por aí adiante. Pero os nenos non somos tan espabilados e utilizábamolas para facer tamén algo relacionado co mundo da cociña, como son as filloas. Vedes que teñen unha forma así de filloa, entón collíamos unha, arrincábamola e poñémoslle aí. E despois íamos arrincando outras, facíamoslle un buratiño aquí e colocábamola nesta. Vedes que é facilísimo, non fai falta nin ferramenta de ningún tipo, nin navalla, nada. É facilísimo e dá a sensación pois dun platiño de filloas que se fan xusto pois moi boa época neste Nadal para ir adestrándonos un pouquiño pro Entroido, que cando é a súa propia época. Hai zonas en que en vez de chamarlle filloas, pois tamén lle chaman freixós, sobre todo lá polo norte de Galicia. En outros lugares, pois chamanlle filloas, e mesmo na matanza do porco, facíanas co propio sangue do porco, que se sacaba ao matalo, e mesturábanas con ese sangue, e dis que están ricas. Quen non tiña así moito problema de non entrarlle ben pola vista, pois sei que están moi ricas. Despois, hoxe en día, con todos os temas da globalización, pois tamén se fan moito con mel, con tona, etc. É dicir que ao gusto de cada quen. Nós daquela, simplemente, cando xogábamos as familias, entre nenos e nenas, pois sempre había que facer de comer para facer un xantar conxunto, e unha destas pois tamén eran os couselos, que por certo, cando madurecen, pois botan unha espiguiña que parecen grans de arroz, e tamén o utilizábamos para completar a comida, pois filloas e máis o arroz. Así, máis ou menos, quedaría pois o que é o noso pratiño de filloas feito para disfrutalo ou no Nadal ou no Entroido. Que aproveite!